Estamos en Lodoselo, no concello de Sarreaus, aquí na comarca da Limia, unha actividade convocada pola Rede do Rural, a Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural, na intención de, como o noso propio nome indica, tecer rede entre iniciativas diversas que traballan polo desenvolvemento rural, neste caso na zona das comarcas interiores da provincia de Ourense. Tivemos diferentes actividades ao longo do día de hoxe e neste momento de remate de xornada están presentándose as diferentes iniciativas de carácter productivo, asociativo, cooperativo, turismo rural, etc., que contribúen e pulan ao desenvolvemento desta zona. Un dos obxectivos precisamente que ten a Rede do Rural, tecer rede e facilitar, fomentar o desenvolvemento rural integrado. Somos unha asociación sin ánimo de lucro, declarada de utilidade pública, que procuramos facer posible o que é necesario no medio rural, respondendo á realidade que é a que nos guía, porque cada necesidade da realidade é unha potencialidade, e ese é o noso empeño. Xente miúda, facendo cousiñas pequeniñas, quero dicir, atendemos de 0 a 100, que digo, está desde a casa niño, que forma parte do centro de día, hasta a vivenda comunitaria, para que a xente poda seguir vivindo no seu entorno e non teña que emigrar a morrer a outro sitio, apostando sempre por que estén na súa casa. Por eso, pois, levamos servizos aos domicilios, desde a comida, algo que levamos facendo desde o ano 1998, ata que vai a fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, acompañalos ao médico, bueno, pois atender as necesidades que ten a nosa xente. O sitio do concello é o máis importante. Facíase a saída da misa e o concello era unha asamblea da vecindade, vale? E onde se decidía. Nós ainda tuvemos aquí hasta non hai moitos anos que unha tarde á semana se dedicaba a traballos comunitarios. Entón aquí onde se dicía, ahora hai que limpar o río, ou imos arreglar tal camiño, ou así. É moi importante isto, porque a xente nosa era tan sabia que a isto chamáballe concello, e o que agora lle chamamos concello, según a Real Academia Galega, chamábanlle untamiento. Outra aprendizaxe grande do forno é que era o hotel que tiñamos. E era a hospitalidade, de tal maneira que o forno sempre estaba aberto e cando viñan por aí hermanos, que era a palabra que se utilizaba cando viñan calquera persoa, pedindo así, dormía o quente. E ademais dábaselle algo que nós seguimos facendo e comendo, o hinchón ou a bica de raspas, que simplemente era raspar a artesa, entrades e mirádelo, e arrimábasele ao lado da porta, eso enseguida, bueno, pois se facía un pouquiño, e ao comelo quente dache unha sensación de estar saciado grande. Pois hoxe marcho contenta daqui do CDR O Viso, porque sinto que hai país, que hai moita xente implicada, comprometida, e que probablemente o que nos falta é facer deses proxectos persoais, individuais moitas veces, ou con moi pouca axuda, unha rede que axude a vertebrar e a visibilizar fundamentalmente. Creo que é moi importante a visibilización, chegar sobre todo a xente nova, para que haxa sobre todo tamén continuidade. Entón, eu hoxe, mentre escoitaba aquí as distintas experiencias, sobre todo de moita xente nova que busca facer a súa vida e desenvolver proxectos ali onde naceu, pensaba en que houve un programa que vinculamos na facultade coa normalización da lingua galega, e chamámoslo Ríos Subterráneos. Cando fixemos esa proposta, eu empeñeime en que fose así, porque vía que as temáticas que tratábamos eran, en moitos casos, levar a normalización da lingua galega e da lectura en galego a problemáticas que están invisibilizadas na sociedade.
A problemática é que como eses ríos subterráneos que nos alimentan, que fan que a terra sexa fértil, non nos vemos, pero están aí. Eses ríos que van por debaixo son tamén os que logo permiten que abrollen as fontes. Por iso creo que hoxe aquí abrollaron tamén moitas fontes que beben deses ríos subterráneos, que son as realidades de todas as persoas implicadas con proxectos que queren e creen na terra que temos e no que somos. E iso é moi esperanzador.